manifestación no eido cultural aquí no Concello do Carballiño. Hoxe para nós é un día especial, para nós e para o Carballiño en xeral, pois falar de teatro aficionado, sen dúbida, en Ourense, en Galicia, pois é falar do Carballiño. Aquí, dende logo, xa hai unha cultura que ven desde hai moitos anos que a parte pois, da oferta que fan para que a xente se poda seguir formando sobre do teatro, pois tamén pois, se organiza unha serie de festivais de teatro aficionado, a man de Tiruleque, que aquí se topa o seu mandatario. Pois a verdade é que temos unha programación estable todos os anos con ese festival e dende logo pois tamén pois, nestes últimos meses e incluso anos pois tamén podemos ver iniciativas incluso de colectivos veciñais que levaron a cabo no eido do teatro aficionado pois actividades que foron un auténtico éxito tamén. Por lo tanto, para nós o teatro aficionado é moi importante, tamén é para a cultura galega en xeral e por iso tamén queremos agradecer